da miña boa corre máis. A modo que inde hoxe. Más mono. Xa verás despois, Querías a bola, carallo, toma a bola. Ai, mima. Despois xa verás coa bola ti. Bueno, que, cando empezamos? Veña, rapaces, os Eu vasos. trouxen por aquí unhas patacas por despois que me daba, toma, pon por iso. Non o dudes. Os vasiños. Teño o vaso dos outro día. Bueno, home. Entonces genial. Coca-Cola. Onde tira a bolsa? Aí, joder, bolsa por aí. Veña, toma. Cerveciña. Olvídate que non podes beber, Elo, Home, tes que levar o coche. ninguna. Home, non, dixo eu. Non te preocupes, home, non te tira, non Home, bebe un pouco de Coca-Cola, mellor. Dame un pouco de cola. Pero dale. Bueno, foi canasta, aí, está ben, veña, está ben. Veña, dalle. É unha canasta iso ou que? Home, algo terá. A modo. Tranquila, pichi. Oscar. Vamos, Oscar, ti podes. Mira o canciño, bonito. Toma, bonitiño. Toma, toma. Ven aquí. Vete pa' acá. ¿Qué pasa, bonito? Mira, toma. Dale mimos al chuchi. Ah, cousinha. Mucha boca, en fin. Vente aquí, hombre, vente aquí. E vos sabedes que isto non se pode facer, non? Pero que aquí non pon nada que non se pode facer aquí. Pareceme que estades Ok. como a un pelín desubicados. Madre mía. Pero señora, non será cousa da idade? Sí, da idea dos metais, meu rei. Vos faríades isto nun cemiterio. Pero que estás a dicir? Mirad, isto é unha mamua, isto é un monumento funerario que leva aquí miles de anos. E vos que estades a celebrar entón? Ui, e ten que haber algún motivo? Home, digo eu que para beber terá que haber un motivo. Porque na prehistoria para celebralo, que o alcohol non era nada barato, Gastan un kilo. Pero ti que pensas, que estás a falar polo WhatsApp ou que? Prehistórica sí que eres ti, filla. Eu serei prehistórica, pero vos sin o teléfono non vades a ningún sitio. Miradevos como estades. Estás moi equivocada. Gracias a isto coñecemos a moitísima xente. Teríate que ver a tía en Milano, saber como te comunicabas entón. Además é que estades sin personalidade. Non si ti, a ver, que significa o que levas aí colgado o pescozo? Isto é unha espiral, que vai ser? Marcho, rapaces, non vos molesto máis. Espero que entendades como cambiaron os tempos e que vos interesedes un pouco por saber de onde procedemos. E tede cuidado con esa espiral, non nos vaya a marear, Veña, hasta logo. Veña, chao. Chao, Hasta luego. Vasiñas. Con Dios. Vamos, Jagger. Será por monte, tenos que ir romper a cabeza. Certo, non será por monte. Veña, rapaces, xa marchou, vamos a dar unha pachanga. Guapísima. Veña lá. Veña, Cristian, ai. Ai, que non Hombre, Uepa! Bueno, ahora foi. A ver, Irene. Oi aí. Lu, non ves ou que? Que me raya co que me dixo a señora esta? Veña, rapaces, vamos botar unha carreira. Unha carreira de que? Ahora. Non era que os móviles non servían para nada? Pois vamos a buscar cada un información do que dixo a vella e despois a veremos. Mira, que pouco gusta a mi idea. Pois como volva a vella, voulle fundir os plomos, Voulle facer unha reportaxe que nin o National Geographic. Señora, veña aquí que lle temos unha sorpresa. Que pasou entón? Pinchouse vos o balón ou que? Pois mire, vostede que ainda non marchou. Íamos comezar a xogar outra vez ca pelota, pero un de nos puxos a mirar dos símbolos celtas. E coa brama de volver a bater con vostede comenzamos todos aí a buscar información desa da que vostede nos dixou no aire. E cuidado, flipa. E que pasou entón? Pois ao final sí que tiña razón, isto que levo posto chamase Triskel, que representa a unión do corpo, da mente e do espírito. Non podo creer que o que levemos agora por moda antes estivera repleto de significado. E ademais é que non foi o único que non atopamos por aí sobre isto. Que máis topáramos? Dádelle algunha... Pois resulta que tiña razón. As relacións sociais hai millóns de anos eran moitísimo mellores que agora. Vivíase para a familia, para o grupo. E agora nós non pasamos dunha pantalla. E o que nos comentou antes tamén sobre as reunións, antes eran para bodas, bautizos ou nacementos e agora é para todo. A ver, entón que? Que de que?
Mire que é, señora, como que? Do que ya estamos a falar, que logo di que estamos desubicados. Xa, home, estou a tomar o pelo. A verdade é que quedei gratamente sorprendida. Nunca pensei que ias a facer isto. Ahora sí que son eu a que flipo. Ainda que o fixerades solo por amolarme. E non sabe o mellor de todo. Como o fixemos? Oi, meu Deus, medo me dades. A ver, Con móvil. non, se ao final vai ser que o chisme ese sí que vai ser útil, Ou Mire, non. sabe que? Fagamos as paces. Vamos a brindar, pero non brindemos con viño, que non temos. Daquela era difícil de conseguir, non era? E tanto, era malo con avaricia. Ai, na puta. Quere un refresco entón? Veña, un refresco. E axúdovos a recoller, porque non pensades deixar isto así, non? Non, muller. Que diso que xa me vexo buscando información dos romanos? O da Catedral de Santiago das Revoltas Irmandiñas. Gracias.